ver, contanos un poquinho que tes ti por aquí, porque veixo que tes moitos queixos de todos tipos. Teño artesanal de toda a vida, teño de noces, teño de pasas, depois teño varios tamaños, grandes, pequenos, medianos, para todos os bolsillos. Pois a ver se tes sorte e vendes Venga, moito. moitas gracias. Gusta Charzúa? Home, non me vai a gustar se eu son nativa deste pobo, claro que me gusta. O queixo gusta. Encántame. Encanta. Como o tomas? Solo, acompañado, con viño? De todos os xeitos, só, acompañado, con viño non. Non, eu non bebo alcohol. Estás dándolle ao consumidor un produto pois con as características, unhas analíticas, un control, o Consello Regulador que nos está controlando pois todos os meses, que a demanda nosa en sí, pois desde hai 4 ou 5 anos é o Arzúa Ulloa. Traemos de Italia, parmellanos, pecorinos e gorgonzola, que son os queixos italianos que aquí teñen un pouco de saída. Que se diferencia do queixo de aquí? Sobre todo o tempo de curación. Aquí os queixos son moi xóvenes. Aquí o máis xoven que teña unha mesa é de 6 meses. E o máis vello, o parmellano rellano de 3 anos de maduración. Venimos de Toledo, De Toledo. de Illescas. Sí. E comprasteis ya algún queso? Hemos acabado con toda la asistencia. ¿Cuál es vuestro queso favorito de los que habéis probado? Pues es varios, hemos probado varios, unos de los paisanos y después de ahí de varias están, es que hemos comprado variados. Siempre con denominación de origen, de la zona de Ulloa. El queso este que es el que más nos gusta. ¿Y vinisteis a propósito o pasasteis? Sí, no, venimos a propósito. Hemos andado más de 1500 kilómetros. Que se diferencia o vosso queixo dos demais? Home, espero que porque lle guste máis á xente. Nós procuramos ofrecer sempre o máximo de calidade, non? Nós o que queremos é acercarnos moito ao queixo tradicional que a xente conoce de sempre. Que coma o que queira, que vimos á festa para que degusten e a promocionalo, non? A ver, vexo que está aquí bailando vostede. Hola, guapo. Está pasando ben? Nosotros de maravilla, no somos de aquí, somos de Vigo. De Vigo. Pero nosotros de maravilla. E cantos queixos compraches? Bueno, pues ya compré 3, 6, 7. 7 queixos? 7 por encargos. Pero son todos para vostede? No, hombre, no, yo no como tanto. É moi coñecido o queixo de Arzúa por Vigo? Mucho, mucho, sí. Además de cierre, ¿a dónde vas de excursión? Vamos a Arzúa, ¡ay, los quesos y tal! Sí, muy, muy conocidos, sí. Es que son quesos buenos, ¿eh? Vamos a hacer 6 platos distintos y la idea es ver 6 utilizaciones distintas del queso. Contanos cousas da festa do queixo que seguro que levas vindo moitos anos. Bueno, pois bastantes anos, eu creo que desde que comezou a festa do queixo. Foi un certame importantísimo, a festa do queixo converteuse no DNI da Arzúa, iso foi algo importantísimo, eu creo que creceu sempre desde a primeira edición. Non habería denominación de orixe Arzúa Ulloa se non é pola festa do queixo. Eu creo que aí o Concello de Arzúa, digamos que ten o mérito de haber sido quen potenciou totalmente a festa do queixo que conduceu a esa denominación de orixe. E gústame dúas calidades de queixo. Unha pouco explotada que é o queixo da Naviza, que para mí é o mellor queixo, claro está. E outra que é o queixo do día. O queixo do día podes comer un queixo inteiro con un vindiño do Ribeiro e iso é algo delicioso, sí, sí. Queixo de Arzúa. Gusta o queixo de Arzúa? Sí, moi ben, moi ben. É a primeira vez que ves a festa do queixo? A primeira vez, sí. Como? E logo de onde é, saber? De Pontevedra. Está che gustando? Sí, moito. Está moi ben, está moi ben. Xa compramos os nosos queixiños e todo. Cantos comprastes? 4. 4? Ai, pois está ben. Está ben. Para a miña familia e para amigos. E ides volver para o ano? Sí, sí, sí.
que tedes logo tanta fama aos Barral? Home, non sei, será porque o queixo lle gusta a xente, non? A ver, o noso chollo vainos en tratar de facer un queixo que guste a xente, e, bueno, pois, creo que, bueno, dentro de tal ímolo conseguindo. Bueno, pois a mí o queixo gústame solo, para disfrutar o sabor do queixo. Ti que traballas na organización, contanos cales son as túas tarefas. Pois nada, estamos aquí un poquinho atendendo o stand, facendo algunha tarefa que faga falta, mover sillas, poñer material, atender a xente que ven a preguntarnos cousiñas e tal. Gusta o queixo? Sí, moito, todos ademais, pero o noso. E como che gusta comer o queixo? Pois dame igual, como solo, con marmelo, cociñado, dame igual, sábeme sempre. É a primeira vez que ves a festa do queixo? Sí, é a primeira vez que estou aquí. De onde és? De Marín. Con cantos queixos compraches ou ainda estás decidindo? Ainda estou decidindo a ver cal me gusta máis. Vai vostede comprar algún queixo? Sí. Cal vai comprar? Este, só teño aquí, buenísimos. Como lle gusta o queixo? Nin curado, nin fresco. Nin fresco. Bueno, ben, os resultados son, sobre todo da afluencia, de participación nas actividades, son un pouco mellores aos que se prevían, porque a verdade que as condicións meteorolóxicas non axudan, a coincidencia co entroido pois parecía que tampouco, pero a vista está que o resultado está sendo moi positivo. Canto tempo e canto esforzo leva a organizar unha festa como esta? Bueno, esa cousa de un ano, a verdad. Acabamos con unha edición e xa pensamos na seguinte, mantemos reunións periódicas de organización a cada paso, pero o traballo máis forte comeza xa cando remata o ano. Cando se sinte un satisfeito despois de ver os resultados? Pois o propio día da festa, non? Eu creo que o venres xa, o sábado e o domingo da festa, pois xa a verdade sinteste pois moi contento, moi orgulloso de que ves uns resultados. Unha vez que pasa a festa podes valorar cales son os aspectos máis positivos, máis negativos, pero para min eu quedome cos días da festa, que cando se ve pois o resultado do traballo feito. Estamos na 39ª Festa do Queixo, para o ano van ser 40 anos da Festa do Queixo. Vai haber algo especial por ser un número tan bonito como 40? Sí, cada ano queremos sempre ofertar algo novo, non? E distinto, pero claro, xa temos moitas ideas e moitas ganas de facer algo distinto, especial, algo un pouquiño aínda máis grande do que xa se ven facendo para a 40 edición. Como che gusta o queixo? Encántame o queixo cremoso, pero sobre todo o cremosiño de Arzúa Ulloa, pero bueno, o queixo fresco, o queixo curado, o queixo azul, encántame probar os stands, todos os queixiños que hai de todas as partes do mundo, casi. E encántame o queixo. Pero a comer así solo, con membrillo, con viño? Solo con pan. Con pan? Sí. Para o ano xa vamos cos 40 anos da Festa do Queixo. Hai algo, está pensado algo para facer como novidade, introducir como novidade? Mira, este ano xa introducimos dúas que queremos conservar, que é a celebración de show cookings, demostracións de cociña en vivo, cociñeiros do Grupo 9 ou outros cociñeiros, e a sesión vermú no festival, que creo que hai que recuperar ese tipo de esencia, non? De cara a 40 edición empezamos a traballar mañá. Entón, farémolo o mellor posible como sempre, esperemos ter un pouco máis de orzamento, esperemos ter un pouco mellor tempo, eso non se pode alugar, pero bueno, intentaremos falar con alguén, intentaremos mirar a forma de si se pode asegurar que se den os concertos con a carpa, porque aquí en Arzúa é difícil ter unha carballera impresionante diante do escenario e ter farolas diante do outro, pero bueno, miraremos todos por celebrala da mellor maneira. E xa que estamos na Festa do Queixo, hai que preguntárllelo a todos. Gustache queixear, como queixeas? Naturalmente, xa me gustaba o queixo antes de estar na organización da festa e desde que estou hoxe non parei. Andamos dun lado para outro e todos os queixeros son super amables con nós, ofrécenos queixo todo o tempo, nos concertos damos queixo, o sea, por oportunidade de tomar queixo que non sexa. Bueno, pois esperemos que para o ano sexa mellor. Pois sobre todo polo tempo e, como digo, empezamos a traballar mañá. Moitas grazas. Estamos a piques de rematar o festival, contanos como foi esta 39ª edición. Bueno, pois a pesar do tempo, que creo que foi o factor que
realmente pois decidiu a asistencia do público, pois valora dende logo moi positiva. E tamén estou moi agradecido que a xente que se acercou a pesar do mal tempo que nos leva acompañando durante todos estes días. Bueno, a labor partimos sempre da mesma estrutura para todos os eventos. En este caso moi improvisada, porque as condicións meteorológicas pois, nos fixeron cambiar todo o que tiñamos previsto e esforzándonos moito chegamos para poder manter os mesmos horarios. Ante os imprevistos creo que foron rápidos, unha colaboración máxima e dende logo todo o empeño da xente que traballa neste festival e que tamén teño que estar moi agradecido porque o podemos sacar adiante a pesar de ter que desplazar as actuacións da Plaza de Galicia ao campo da feira e por eso creo que é importante, non? Tamén xa que os artistas veñen, se acercan, pois poder loitar para celebrar as actuacións. Acabamos esta edición, pero xa estamos mirando a próxima edición. Vai haber algunha novidade, algo especial, unha sorpresa? Hombre, eu creo que o objetivo dos profesionales que estamos na Festa do Queixo sempre dar alternativas e novedades. Por suposto que se están xa valorando e se pensa moito no 40 aniversario e por suposto hai que resaltalo moito porque creo que xa chega unha edición moi importante e aparte de un festival que está moi consolidado e que ten unha alta exigencia non de programación. Estamos no Festival do Queixo, hai que preguntarche se che gusta queixear e como queixeas ti? A min moito, a min gustame queixear e dende logo que queixeo durante todo o ano, non só no Festival do Queixo ni na Festa do Queixo, non? Pero bueno, creo que sin duda, pois bueno, a forma é unha bonita forma de queixear mezclando música con cultura e con queixo. Moitas grazas, Alberto.